Resulta que eu falando co Vello Seivane, o construtor de gaitas, este maravilloso que temos en Galicia, internacional, Exacto. pois, falando con el un día, din, bueno, Mercedes, pero ti sabes cal foi o primeiro grupo, o que entendemos agora como formación de banda, que eles eran grupo, o primeiro grupo así numeroso de gaiteiros que existiu en Galicia? Nin idea, dime, me di, pois, bueno, era o grupo Saudade de Ribadeo. Ai, que interesante, dice, pero Mercedes, ti sabías que eran todas mulleres? Comecei a escoitar falar de Saudade cando eu era moi pequena, porque o meu avó sempre me falaba delas, non? Dunha maneira moi orgullosa, non? Pois sempre me contaba que había unhas meniñas de Ribadeo que empezaran a tocar a gaita e tal, que foran as primeiras en Galicia, España, posiblemente en Europa, as primeiras mulleres que conformaron pois un grupo grande, non? Falamos de unhas mulleres que fixeron, que eran unhas modernas do momento e que deixáronse ensinar e elas acabaron sendo unhas artistazas. Cando en Galicia non había máis que gaiteiros, empezaban os dúos de gaitas, con segundas voces, de repente saen unhas mulleres, guapísimas elas, todas vestidísimas, ca súa gaita ao lombo, tocando un unísono, perfectas, cunhas gaitas superafinadas, e, bueno, a pegada está posta nos anos 60-65. Galicia femenina y gaitera canta o reza entre los vetustos cruceros. Nosotros facíamos unhas comedias con don Amando. Salíamos no teatro bailando, que facía obras para despois donar ao hospital un certo diñeiro. Entonces propúxonos isto, de facer un grupo de gaiteiras, nada, e empezamos a ensayar. Entonces díxenlo na casa. Pensaron que eu iba a tocar a gaita. E claro, miña mai morreu do pulmón. Dixen, bueno, non é para tocar a gaita, vou tocar o tambor, así que non fago esfuerzos de aquí. Dixo, ai, bueno, entonces aí xa cambiou a cousa. A gaita xa me estaba chamando de empezar a tocarla. E dixo meu pai, pois eu enseñoche. E con a gaita de meu pai iba aprendendo na casa. Fui un día por un ensayo, e claro, eu xa tocaba un pouco a gaita. E, bueno, sí, aceptaronme. Eu non sei como, nin como non, acabei entrando, porque tiña amigas que estaban tamén. Mencho, Laura, Aurora e eu, as últimas que entramos. Pois mi irmá e as amigas, porque claro, era máis pequena que elas, xa non se quería ir. Dixen, bueno, como non? Venga, romper a chirela para ir tamén a ensayar ao ayuntamiento. Gustábame muchísimo, era unha gran admiradora delas, pero dábame muchísima vergüenza. Pero bueno, animáronme e entonces atrevinme a ir. Que estábamos xugando na calle e venennos dicindo, a ver, vosotros, queréis entrar en Saudade? Nosotros xa estábamos contentas de entrar e fomos, entramos. Saudade foi un grupo de nenas, porque daquela eran nenas, que causou unha gran sensación. Naquel momento, pois, era algo inaudito, nadie esperaba ver un grupo de mulleres tocando. Entonces, pois claro, ese era o fuerte de Saudade, que non había máis, eran únicas. Despois tiñan máis cualidades, por supuesto, tocaban todas moi ben, tocaban ao unísono, eso sí, non facían voces porque, vaya, non lles gustaba, non sei se o promotor, máis ben o promotor, sí. Pero tocaban ao unísono e despois desfilaban tamén moi ben, non vou dicir marcialmente, pero levaban todas o mismo paso, todas guardaban as distancias, era un espectáculo verlas, a verdad que sí. Entón, eu penso que eso foi o que las fixo tan especial, que non había nada máis que elas, eran elas, e listo. Entón, todo o mundo se peleaba por ir a verlas, e quería ver se realmente eran mulleres as que tocaban. Era así.
Supoño que a xente en Ribadeo e 4 persoas máis pola falla de difusión que foron as primeiras gaiteiras, que eso sí que o souben no momento porque mo contaran elas, as primeiras gaiteiras, digamos, en todo o Estado español, non? A primeira banda de gaitas, que eran máis de 2 tocando. E o día que salimos foi apoteósico aquí no cantón. Parece que estou vendo a don Amando e a don Carlos e a Amadora no balcón da torre. Por la mañana, la juvenil prestancia del grupo de gaiteras Saudade pone en las calles de Ribadeo una nota de grácil feminidad. La cromática alegría de su atuendo, original de la comarca ribadense, se suma a la euforia del ambiente, en que las brisas de la villa marinera hacen tremolar sus multicolores cintas, faldas y pañuelos como gallardetes de fiesta encendidos en sol. Los hermanos Suárez Couto, don Carlos y don Amando, asisten al histórico momento de la colocación de las piedras del monumento al gaitero gallego, obra ideada y financiada en gran parte por ellos. Eran unas personas maravillosas, educados, amables, buenos, tiñan todo, verdaderamente. Nos trataban como si fuéramos nietas, xa non hijas, porque eran abuelos para nosotras, pero eran moi cariñosos e moi educados, non sabían que hacernos. Cada vez que íbamos a algún sitio e era para actuar en Ribadeo, xa nos citaban na casa deles, primeiro xa nos tiñan preparado unha merienda, pero a base de bien. Logo salíamos dali vestidas, bueno, non sabían que hacernos. Por Ribadeo, pois, culturalmente, foron pedra fundamental en todos os aspectos, no musical, no artístico, no creativo, e no cultural, por supuesto que sí. Elas eran unhas nenas, se non houbera quen as guiara, pois tal vez xa non se houberan xuntado, non? O sea, que a visión xa dos irmãos Couto, pois, Suárez Couto, xa foi importantísima, non? Un gran acerto dos irmãos Couto de facer esa fichaxe de Primitivo, porque Primitivo era un talentoso, un gran músico que fundou varias orquestas, varios grupos, sabía o que facía. Tiña unhas manitas de plata, facía as palletas el todas para as gaitas, para as de Saudade, despois para as nosas, toda a vida dedicada ao folclore. Moi bon profesor porque enseñaba esas piezas, recalcaba onde tiñas que facer isto, onde tiñas que facer o outro, estaba sempre pendiente. Axudábanos muchísimo, e era bastante cachondo, de bromas, con Primitivo encontrábamos moi a gusto. Primitivo facíalle tocar a un pau. Sí, era genial, genial. O traballo del facíalo impecable, eso sin lugar a dudas, impecable. Primitivo, por exemplo, foi gaitero maior de Galicia, nun concurso que se fixera aquí en Ribadeo, precisamente, onde participaron xente de outros sitios, por supuesto, de Lugo, da Coruña, Pontevedra, e conseguiron o primeiro premio como solista. Vamos con el concurso de gaiteros solistas, que, por cierto, resultó bastante largo. El público escucha atento y satisfecho mientras realiza la digestión de la copiosa comida ingerida. Vemos ahora a Primitivo Díaz, de Ribadeo, que va a ser el ganador de este concurso con el primer premio, interpretando la muñeira de Chantada, cuya grabación estamos escuchando, acompañado por el tamborileiro Tony. Aquela muller estaba na casa, cosía, planchaba, facía comida, e prácticamente era un objeto da casa, non? E veres aquelas rapazas así tan espabiladas, tan expelidas, que salían a desfilar tocando na gaita, además daquela forma que lo facían, pois claro, eso facíales especiales, e iso quizás foi un clic que cambiou un pouco a historia,
porque a partir de aí xa xurdiron moitos máis grupos, moitas máis bandas. Unha banda de mulleres ou de homes, da forma que tocaban as de Ribadeo, non había daquela, non. Por que non? Porque eu sabía, porque eu iba, e había bandas e nada, que non había bandas. Pero despois sí, que empezaron a xuntarse e a despertar co asunto das bandas e fixeron bandas de magueta. Éramos xente humilde. Mandábanos a costura. A costura por a tarde. E despois de salir da costura era cando viñamos aos ensaios. Porque daquela as mulleres non estudiaban. Se había un home na casa era o que estudiaban. Porque eu estaba traballando e tiñanme que vir a axudar a traballar, a acabar, para ir a ensayar, porque senón non chegaba. Aquí por este barrio era todo, además, todo bullicio de gaitas, porque todo este grupo da zona bella era onde estábamos todas as rapazas. O que si os veciños debeullles de chegar ben. O ruido que facíamos. Empezamos a ensayar por a mañá e ya está horas e horas tocando na gaita. Pasábamosle moi ben entre nosotros, e logo tamén tiñamos a clase de música con don Ramón Fuentes, e con ele aprendimos piezas. Eu sempre toquei de oído. A min enseñoume Maribeni, porque ela antes tocaba o tambor. E despois foi para a gaita e a min enseñoume Maribeni. Temos que desfilar todos ao mesmo ritmo, todos. Se nos equivocábamos un pouquín, xa estaban, veña, que tal, nada, nos reñían. Pero nada, para nosotros non era nada. Cando chegábamos ao ensaio primitivo, pois deixábanos. Unhas vigilaban e outras tocábamos a dúas voces, que era o que oíamos por aí. Entón tocábamos, claro, unha vigilaba, cando vía que viñan eles, avisábanos e xa parábamos. E tocaban o himno galego, que non se podía tocar. Daquela tampouco se podía tocar o himno gallego. E xa, claro, de oído sabías a música, tiqui, pero non se podía. E despois, máis veteranas, desde o primeiro momento, mandábanos subir os instrumentos aquí a Torre dos Morenos, no segundo piso. Tiñamos que subir todos os instrumentos. Dito que la pasábamos moi ben, porque depois baixábamos por pasamanos, que non sei como non nos matábamos, salía socorro a señora que traballaba con eles, salía a reñernos, claro, do escándalo que armábamos. Foi un primer paso para que se vira a música galega de outra forma, de outro xeito distinto. Porque xa digo, os gaiteros íbamos a romerías, tocábamos aquí, tocábamos aí, íbamos por as merendas, incluso moita xente dábanos de comer nas merendas, e con saudade xa cambiou a cousa, porque xa, sí, aunque a mellor facían algunha romería ou tal, xa era distinto, xa iban nun palco, xa iban a un hotel a dormir, a descansar, a comer, en fin, xa se miraba de outra forma. Aí cambiou, foi unha forma que empezou xa a considerarse o gaiteiro como un músico real, que realmente é, non cabe duda. Pero xa digo, penso que foi un punto moi importante, de que cambiou todo a mellor, gracias a Dios. Animou a moitísimas mulleres a non ter eses prexuizos e tocar en público, porque moitas facíano na casa, escondidas, non? Supoño que tamén animaría a moitas nenas pequenas a aprender a tocar a gaita, non? Eu penso que no seu momento unha liberdade para unhas rapazas maravillosas. É unha ferramenta musical. Logo, unha representación social para todas as cativas de Ribadeo e que as viran por aí adiante e dixen, tamén quero facer iso, non? O sea, eu podo facer iso, elas están o facendo, entón, as representacións sociais son importantísimas. E agora, gracias a vos, vai acontecer unha cousa tamén, que vai ser que aquelo que elas fixeron, que nos deixedes o documento. Porque senón, como pasa con tantas mulleres, quedan no esquecemento. Creo que aportou muchísimo, e tal vez se non fora a saudade, igual a música da gaita
Hoxe en día igual non hubiera sido o mismo. Non cabe duda que dignificaron a gaita, además dun xeito porque, bueno, non é que fora aquí, por exemplo, no seu pueblo, que eran moi conocidas, pero en toda Galicia, en toda España, incluso internacionalmente, porque era un grupo que chamaba a atención. O primer grupo de mulleres, solo de mulleres, pues claro, era algo nunca visto. Entonces... Aparte de eso, que levamos a Ribadeo por bandera. Pois un orgullo, encantadísima, hombre. E despois as salidas, imagínate, eu nunca tal vira, non salía de Ribadeo. Eso de viajar é de maravilloso. Aparte de que o éxito que tiñamos en todos os sitios, pois era espectacular. Ai, foi bonito, Eu sempre digo que foi unha pena que acabara tan pronto. Unha oportunidade que non te olvidas nunca. Ai, para mí supuxo moito porque eu non había salido da casa nunca. E por lo menos vías algo por aí. E cada vez que vexo o nombre por aí, nos periódicos e tal, emocionome moito, sí. Significou muchísima ilusión. A miña primeira salida foi a Avilés, ali no quiosco. E ali me sentí, bueno, hombre, contentísima ali, a xente toda aplaudíndoche. Donde íbamos, pois, o recuerdo de noso é de Ribadeo, porque de Ribadeo, de Ribadeo. Sí, sí. Ribadeo sempre foi un pueblo moi musical. Sempre hubo grandes artistas aquí, tanto cantantes como músicos. Con respecto á gaita, pois non podía ser menos, non? E hai buenas raíces, yo de saudade foi quizás un empuxón tamén. Recordo haberlas visto un par de veces por aí que me impresionaron gratamente. Non sei se a mellor incluso sería eso o que me empuxou a min a querer tocar a gaita. Non lo podo asegurar, pero casi xo diría porque me impresionou moito. Recordo un desfile e parece que la estou vendo. Sonaba porque eran todas feitas por un mismo, sabes, por un mismo constructor. Que daquela Paulino eran dos bollores que había, un Paulino. E afinaban todas perfectas. El ministro de Información y Turismo, que quiso subir de nuevo a Santa Cruz a última hora de la tarde para disfrutar de la fiesta, escucha al grupo de gaiteras Saudade con agrado e interés. Viaxamos moito en España, Portugal bastante, Lisboa, Viana do Castelo, recorrimos moito, recorrimos toda Castilla, León, Zamora, Salamanca, Galicia, Asturias, prácticamente todo. Salimos nos dar un crucero por arriba nos barcos de Pescanova, tamén, foi moi bonito. E claro, cando baixábamos do barco e causábamos unha expectación de ver a xente que... Oi, pero que é isto? Que hai que... Volvías a xente loca con nosotros. Que éramos asiduos, xa, por exemplo, a Oviedo, as festas de América en Asturias, asiduos. A Avilés tamén. A todos os sitios onde íbamos un ano, estábamos xa chamados para outro, o sea que non parábamos. Hasta tocamos na Plaza de Toros en Oviedo, tuvéramos en Vigo, tuvéramos en Betanzos, nas festas do Globo, tuvéramos aquí en Burela tamén, por o Carmen. Eu acórdome que en Ourense era un desfile enorme de muchísimos grupos. Entonces chamaronnos por megafonía a nosotros, para que subíramos o grupo Saudade arriba. E era que estaba Carmen Sevilla, Lola Flores e Paquita Rico. Pero é posible que está... A ver, peñízcame, me decía Carmucha, peñízcame, pero son elas. Ai, que guapas estas chicas, mira que... E son niñas, decía unha delas, son niñas. E bueno, nosotros íbamos orgullosísimas. Aparte de que tamén compartimos tamén con o escenario con o dúo dinámico, na Plaza de Toros de Ourense. Estar ali codeándonos con elas, foi tremendo. Ai, sí, foi moi bonito. Chegaron a chamarnos, parece ser, de Estados Unidos. Pero, claro, nosotros estábamos locas o día que nos lo anunciou don Amando. Pero como locas, saltábamos, ai, bueno. Pero claro, era moi lexos, e como iban ir eles con nosotros. Entón xa, me gozo nun pozo, porque nada, quedou todo un sueño. Era unha emoción que tiñamos de ao mellor, estar preparándonos, estar vestíndonos. Ala, que temos que salir, veña, vestirnos e acicalarnos e pintar un pouco o ollo e ver a xente que se volcaba tantísimo en nosotras. Si isto lo contamos en Ribadeo, non nos lo creen. Hasta iba a Tuna a tocarnos, donde parábamos.
O hotel. Viñas a mellor a Tuna a tocarnos. Xa acabáramos a actuación e xa nos íbamos, entón montamos no coche e veñen toda a juventud, todos, tirarse encima do noso coche. Tiñamos un bus que era dun señor de Ribadeo, que chamaba Lilo. Con o Grupo Saudade de Ribadeo. Ali chivan ao parque todos a despedirnos. E era unha maravilla, Sabían que íbamos en buenas maus, porque sempre iba unha madre ou dúas, e iba tamén, iban o don Amando, e iba tamén a señora que tiña, que era a que nos controlaba a roupa. Se facían cargo dos cestois da roupa, despois que se acababa de tocar, doblarla, estirarla, e despois, cando xa acabábamos e xa nos viñamos por Ribadeo, pois eso viña todo guardadín ali, e todo moi colocado, e iso eran esas persoas, esas dúas persoas, que lles dábamos ben que facer. E despois nosotros a tirar por arriba por a roupa, para poñerla máis corta. Subíamos a falda para arriba. A falda gallega e subíamos para arriba, hasta que nos vía dicir, pero bueno, que vais bailar o balé ou vais tocar a gaita? Cousas de chavalas. Eran 3 faldas amarillas, 3 verdes e 3 rojas, me parece que eran, sí. Despois eran, bueno, mandiles de distintos estilos. Últimamente había como 3 mantelos. E máis que levábamos a gaita, que era a bandeira galega e a bandeira española. Que naqueles tempos levar a bandeira gallega non era palla, Eran moi bonitos, gustaban moito e ao mesmo tempo dicía a xente que se lles facía raro ver aqueles traxes, porque, despois explicabanlles que eran do siglo XVIII e que eran de Ribadeo. O pano, sobre todo o pañuelo, chamaba muchísimo a atención, porque non viran en Galicia ese tipo de pañuelo. Xa sabes que era máis ben atado atrás, non? O pañuelo gallego. Este noso chamámosles, como ese pano? Pois eran as señoras do campo que tiña que poñelo porque viña ao sol e cubríalles. Eles compraron todo, desde luego, de hecho compraron todo. As gaitas, traxes, non sei quen que los veo a facer, eso sí. Porque aí había algo de contacto con o Balé da Coruña, que algunha cousa quitaron dos traxes do Balé da Coruña, porque de hecho querían levarnos como grupo incorporado a elos. Pero estes non quixeron, que aí foi o fracaso naquel momento, porque ainda houbéramos estado uns aniños máis. O repertorio que tiñan pois, era o habitual da época. Normalmente piezas populares, recollidas nun lado e noutro, e despois sí, tiñan composicións propias. Fálase de varias, eu realmente, casi con certeza, podo decir que o Choutando, sí, que é da Amadora Suárez Couto. Tiñamos muiñeiras, tiñamos pasacalles, tiñamos marcha procesional, eu creo que tiñamos jota, esas jotas tamén. A mí gustame moito o Choutando, gustábame moito, porque é unha canción que, claro, para desfilar, sobre todo, non tens que andar cambiando tanto, entendes? Foi feita para elas, eso por supuesto. E posiblemente, basándose nese carácter que tiñan desfilando. É unha muñeira, pero é unha muñeira que nosotros, por exemplo, desde que empezamos a tocarla, tocámola sempre en desfiles, en forma lenta, porque préstase moi ben para desfilar. Entón, iso é o que lle encontro eu, que se presta moi ben. Hai outras muñeiras que non, que tenen o seu carácter así, rítmico, rápido e tal. Esta non, esta quizás é máis reposada, e por iso se presta moito a desfilar. El milenario sonido de las gaitas funde su arcaísmo con el ruido de los motores de los vehículos de hogaño que cruzan numerosos surcando las empalmadas rúas de San Roque y Villafranca del Bierzo, espina dorsal de Ribadeo. Nada máis salíamos nosotros a tocar, xa estaba todo o pueblo alrededor noso. Eso foi impresionante. Bueno, éramos o máximo. Porque, non sei, porque éramos nenas, jóvenes, porque nunca se vira unha cousa igual. Era vernos pasar por unha calle e encherse a calle de xente. Encherse a calle de xente, por un lado da acera e por o outro,
gaiteiriña, seguir tocando, seguir un pouquinho máis, só que acabamos de chegar e non nos oímos. Gustaba muchísimo o grupo, Gustaba muchísimo, muchísimo, aplaudían muchísimo, muchísimo. Esa emoción de poñer os pés na calle e xa ver esa xente agolpada, piropeándonos e de todo, eso para min era unha maravilla. En todo momento o grupo foi aceptado de maravilla. Eso foi unha gozada. A xente víanos como unha cousa extraordinaria, unha cousa... É máis, que sempre repetíamos os sitios que íbamos, sempre repetíamos. Salías á calle chica e caía todo o pueblo. E cando íbamos de viaxe, iban a despedirnos ao parque, Pero así de xente, Corrían detrás como se fóramos aí unhas artistas, bueno, éramos daquela, éramos unhas artistas, eu que sei, como se fora o do dinámico. Tiñamos moitos admiradores, moitos. Eu tiña un en Ourense que veu a Ribadeo moitas veces verme. Éramos referentes, pero nosotros non lo víamos así, porque éramos nenas, con o cual así non lo víamos. Que víamos o efecto que facíamos a xente, e nos sitios onde íbamos, e o que nos agasajaban e todo eso, pero non éramos suficientes, porque éramos algo inconsciente, porque éramos moi novas, e o que queríamos era disfrutar. Moitas veces xa nos tardaba terminar de tocar para irnos, porque igual había para irnos, por exemplo, para bailar. Non éramos conscientes, eu por lo menos non, porque eu tiña 15 anos, ou 16, non tiña máis, ou 14, por aí tiña, non tiña máis eu. Ai, Dios, non éramos, que va. Aquelo para nosotros era como unha festa. Que a xente non paraba de aplaudir, tirarnos piropos, que sei eu. Gustábamos moito a xente, moito. Como éramos as únicas gaiteiras, mulleres. Naqueles tempos ser unha muller para que tocara a gaita, a ver. Daquela as rapazas non tocaban a gaita, éramos nosotros, porque foi unha cousa así. Bueno, de principio, claro, foi unha cousa moi novedosa, mulleres con gaitas. Bueno, pero as mulleres máis ou menos foron aceptadas, pero os homens a veces decían, che gusta che ben o punteiro, pasabas unha vergüenza, porque claro, a ver, date cuenta que eu daquela tiña 15 anos. Estaba un pouco mal visto por esas clases máis altas, ver a un home, pois imaginamos o de ver unha muller, non? Entón eu creo que foron atrevidas, non? E que pois nos anos 60 pois quixeron poñer en valor o que había, non? E son unhas grandísimas percursoras das gaiteiras de hoxe, non? Non éramos conscientes. Xa dixen que éramos de xente humilde, entonces ilusionábamos máis que nada o diñeiro que traíamos para casa. Pero non éramos conscientes do que era en sí o grupo. Vaya, a fama que o grupo colleu. Sí, daquela ganábamos máis cos padres. Creíamonos ricas, xa casi ricas, fíjate. Eso menos bárbaro, porque depois xa tíamos para tomar o quenta a bugalla, para ir, en fin, alternar. Depois chamábanos as cabras do pueblo. Éramos as lanzadas. Que lo era escandaloso. As gaiteras de saudade. Decíanos, as gaiteras de saudade, todas metidas nun banco. Non hai quen dea por elas ningún vaso de viño blanco. Ágiles dedos femeniles repenican hábilmente, bordando el cañamazo de las notas musicales en lírico tapiz. O fin de saudade deu-nos moita pena, parte delas habían emigrado a Suiza. Entonces, como había irmás de algunha das componentes, que eran un pouco máis novas, entraron no sitio das que se foron para Suiza, que me parece que se foron 3 ou 4. Entraron elas no sitio. Bueno, fomoslas formando, xa se iban formando un pouco antes, pero quedamos un ano, quedei con elas, de hecho, que Conchita forase, e quedamos con as novas, parte das vellas e parte das novas. Aunque elas tuveron un gran éxito durante 2, 3, 4 anos, pois claro, vivir da gaita casi naquela época era imposible. Ainda casi lo é hoi, e daquela moito máis. Primitivo xa se había marchado daquela. Ese ano que quedamos, que se foron xa, que se foron para Suiza, ese ano xa veu meu pai por afinarnos as gaitas e continuamos un ano máis. E as outras pois xa non decidiron. Don Amando xa se encontraba un pouco maior. Don Carlos xa se había retirado porque estaba quedando pobrín sin vista e
xa non participaba moito, xa non viña moito con nosotros as salidas. E do mando xa se empezaba a encontrar algo cansado. Ai, canto choramos, o fin de saudade para nosotros foi moi mal, porque queríamos que seguira. Unhas fóronse, outras non querían seguir, e as que queríamos seguir non éramos bastantes. E así se acabou. Bueno, iso foi un caos, de verdad, porque despois de haber estado ensaiando, por exemplo, eu estuvera ensaiando 2, 3 anos, entrei despois ese último ano, xa estabas emocionadísima con todo aquel rollo, e de golpe que che dicen que se acaba o grupo, eso foi... Nosotros estábamos locas por seguir, pero claro, os coutos xa eran maiores e xa non querían seguir, e as veteranas, pois, xa tamén estaban cansadas, porque claro, todos os veranos era igual, aquí... En Ribadeo non podíamos ir aquí ás festas de Ribadeo, que nos tiñamos que marchar para fora. O pueblo non cabe duda que lo sentiu, porque, oye, estabas acostumbrado a ver aquelas rapaciñas sempre, cada festa, cada tal, oye, que venen as de saudade, que vamos ver de saudade, que tal e cual. E claro que foi un impacto, non cabe duda que sí. Non se podía deixar acabar. De alguma maneira habría que evolucionar e buscar xente porque non había gaiteiros que afinaran como debido as gaitas, ao faltar primitivo, aí, pero mujer, hubiéramos encontrado en toda Galicia algún gaiteiro para afinar as gaitas. De hecho, despois, cando fomos á televisión galega, quen nos preparou e quen nos ensinou foi Daniel. Cando foron a Luar, que foi no 1999 ou algo así, non sei exactamente, por esas datas, non? Pois claro, elas os instrumentos non os tiñan, porque os instrumentos, como los había comprado outro, pois quedáronse, non sei, había un par delas, me parece, que tiñan gaitas, demais non. Entonces, pois eu facilitei esas gaitas para ir tocar a Luar. A primeira agrupación de gaitas que existiu en Galicia, Saudade, de Ribadeo. O mellor, eu creo que foi todo o éxito que tivemos. Todo eso, a mí gustábame moito. Emoción, o tocar, ver que a xente che aplaudía, eu, para min, eso me llegaba al alma. Sentíame moi gallega. Sí, moi ilusionada. Oi, para nosotros era todo, saudade. Date cuenta que eses anos, nosas madres, as 10 tiñamos que estar na casa, e ali, ao mesmo tempo, íbamos ás verbenas, xa todo con as madres que iban. E pasábamos a pipa, claro, cando a esa edad, gustábanos todo en general. O seu que se dixo o grupo, e despois o de vestirnos. As amigas todas, porque fíjate unha cantidad de amigas aí impresionantes. Por exemplo, Conchita da Pega. Para min, Conchita da Pega era algo especial, porque además é que entre as dúas facíamos a Ramella Castaña. Era tremendo de Conchita. Bueno, e as demás tamén, buenas chicas, pero como Conchita, desde logo, nada. Estaba Maribel, que tamén era un pouco toleira, e María Dolores, que tamén era la leche. Ai, Conchita, isto, como dicía ela, nosotros vamos a ler nos libros de texto. Son buenos recuerdos, sí. Pois de tantos anos, que te sigan recordando, que te sigan facendo cousas, non? Verse en eso, metido, e non sabes como... Non sei, é unha emoción que te embarga tantísimo que bueno, que época máis bonita, ai.